A Liga de Parellas Primavera 2026 xa está en marcha en Barbanza Golf. O torneo comezou este xoves e continuará nos vindeiros días coa participación de numerosas parellas e afeccionados ao golf. A Liga de Parellas Primavera 2026 daba comezo este xoves na comarca do Barbanza. A competición deu o pistoletazo de saída cun formato Grinsom-Chapman e percorrido curto, reunindo a numerosos afeccionados desta modalidade nun ambiente deportivo e social. O torneo desenvolverase ao longo de 4 xornadas entre os meses de maio e xuño, combinando distintas modalidades de xogo como furball e Grinsom-Chapman, ademais de percorridos curtos e longos. As saídas están previstas ás 5 da tarde, aínda que nalgunhas xornadas tamén haberá quendas de mañá. Os prezos das inscricións varían dende os 8 euros ata os 15, dependendo de quen sexa socio ou non o sexa. No que respecta aos galardóns, a Liga repartirá premios ás mellores parellas scratch e handicap de cada xornada e do circuito completo. A competición continuou durante o día de hoxe e tamén o fará mañá, sábado, con inscricións abertas ata pouco antes do inicio das probas.